Non existen exércitos enfrontados, nin igualdade de forzas. Esta é unha agresión militar por parte dun Estado imperialista, armado e financiado por Norteamérica e Europa, que conta cun poderosísimo exército e ataca por terra, mar e aire a un pobo sen máis defensa que o heroísmo e sacrificio dos seus mal armados milicianos, e que nin siquiera ten a posibilidade de fuxir. Os verdugos teñen nome coñecido e as vítimas tamén. Cóntanse por milleiros entre as mortes e as persoas feridas. A vulneración dos dereitos humanos, a violación sistemática da legalidade internacional, dos acordos de paz e das resolucións das Nacións Unidas teñen un nome inequívoco: o Estado sionista de Israel. Sabe logo dun auténtico masacre, sin escrúpulo moral algún, sin respeto pola poboación máis indefensa, as persoas anciás, nenas e nenos, mesmo cooperantes internacionais. Tampouco respectan nin as mesquitas, hospitais ou mesmo as escolas das Nacións Unidas, con identificación oficial, con coordenadas coñecidas e transmitidas, onde estaban refuxiados do horror centos de cativas e cativos palestinos. O sionismo non ten límites. O exército e o goberno israelís, sabémolo ben, son expertos tamén na ocultación da verdade. Contan con axentes moi poderosos. Resulta escandaloso que manifesten que as accións militares actuais son resposta ao lanzamento de foguetes caseiros desde Gaza. Menten, como sempre. Non sabemos que Israel rompe as treguas sistemáticamente. Acaso non coñecemos a política de asasinatos selectivos das persoas dirixentes palestinas practicada por Israel nos últimos anos, de destrucción das vivendas e das súas familias? Xa coñecemos que tipo de loita é: balas contra pedras, tanques e misiles contra a poboación civil, ocupación militar dos territorios palestinos, máis colonizacións fronte dos acordos de paz. Son centos e milleiros as palestinas e os palestinos asasinados, as presas e os presos, as torturadas e os torturados nas cadeas israelís, as mortes como a consecuencia do bloqueo, as persoas que a diario son besadas e inspeccionadas. En ningún caso a morte de civis está justificada, nin a violación sistemática dos dereitos humanos, nin a ocupación militar dos territorios palestinos, nin a vulneración permanente das resolucións das Nacións Unidas. O Estado de Israel non ten credibilidade alguna. É probablemente o Estado do mundo que máis ten violentado a legalidade internacional, negado unha solución política a un conflito que se dilata injustificadamente, Que obriguen a Israel a deter o masacre, a cesar inmediatamente todos os ataques e bombardeos sobre os territorios e a poboación palestina, a propiciar un alto ao fogo inmediato e a levantar o bloqueo de Gaza, abrindo todos os pasos internacionais para que poida chegar a axuda urxente aos homes e mulleres da castigada Franza de Gaza. o pobo galego está co pobo palestino. Apoia e recoñece o seu dereito á existencia e a ter un Estado propio, a elexir libremente a súa representación e que esta sexa recoñecida pola comunidade internacional, incluído a Hamas. E, finalmente, apoia o regreso das persoas palestinas refuxiadas aos seus fogares. No seu conxunto, ata agora cómplices do sionismo ou pasivos ante a traxedia palestina, teñen a obriga moral e política de impoñer a Israel o respecto escrupuloso polas relacións das resolucións de Nacións Unidas con toda firmeza, con medidas de boicot comercial, con ruptura inmediata das relacións diplomáticas e coa expulsión da embaixada sionista.
seguir a tolerar que Israel ocupe territorios, masacre a poboación civil palestina. Non podemos tolerar que se siga comprando e vendendo armas aos sionistas como está a facer España e outros estados que se sentan no Consello da Seguridade de Organización da ONU. ¡Viva Palestina! ¡Viva Palestina! ¡Viva Palestina! Galiza inteira reclama a persecución xurídica nos tribunais internacionais dos criminais israelís, civis e militares responsables desta matanza indiscriminada, un auténtico crime contra da humanidade. E exiximos, ademais, que se impulsen políticas activas de solidariedade en favor de Palestina. ¡Solidaridad con Palestina! ¡Solidaridad con Palestina! ¡Solidaridad con Palestina! Que a Xunta de Galiza se pronuncie contra Israel e a favor do povo palestino. Que se declaren a embaixada e o goberno israelí non gratos en todo o territorio galego no seu conxunto e concello por concello. E que os medios de comunicación e a prensa internacional informen con imparcialidade e non a favor do sionismo. ¡Alto a presión! ¡Viva o povo palestino! ¡Viva Palestina! Por último, comentarvos que unhas 85 asociacións, organizacións, sindicatos, partidos, fundacións, concellos, asociacións de veciños, etc., apoian e convocan esta manifestación. Polo povo